As altas temperaturas non só afectan a saúde de forma directa, senón tamén os hábitos diarios. Un estudo advirte de que o calor extremo favorece o sedentarismo, xa que moitas persoas reducen ou abandonan a actividade física durante os meses máis calorosos. A realización de actividade física é xa un hábito moi común entre a cidadanía. Coa intención de manter unha vida saudable, son moitos os que ven a práctica deportiva como un complemento máis na súa vida cotiá. Sí. Sí, a veces salgo a correr, a caminar. Sí, habitualmente sí, varias veces por semana, sí. Pero coa chegada de verán, saír a correr, pasear ou practicar deporte convértese nun reto para moitas persoas. O aumento da calor e do cansazo fai que moitas deixen de lado esa actividade física, aínda que hai quen consegue adaptarse cambiando os horarios ou tomando máis precaución. Pues no hago. Sí, se cansa más. Sí, por el calor. Sí, por la calor y pues, por las altas temperaturas, como dices tú. Se dificulta. É de dicir que teño moita sorte porque polo meu traballo eu o verán teño libre, entonces podo adaptarme un pouco a se fai moito calor, pois vou antes ou vou despois, non é como no resto do ano que teño que ir a unha hora exacta. A hora de facer fronte ás altas temperaturas, as recomendacións máis repetidas son evitar horas centrais do día, manter unha boa hidratación e extremar cuidados. Aínda que tamén hai quen considera que en días de calor intensa o máis recomendable é non practicar deporte ao aire libre. A veces no salgo a correr o a caminar por eso porque me canso bastante. Que non o faja con calor, está claro. Hidratarse moito, ir fresquiña e iso, aproveitar, se podes, pois as primeiras horas da mañán ou as últimas da tarde, que cando menos calor fai, evitar as horas puntúas de máis calor. Sobre os espazos para realizar actividade física, a percepción é desigual. Mentres hai quen considera que as cidades contan con recursos suficientes para afrontar estas situacións, noutros municipios máis pequenos, como Ribeira, creen que aínda queda marxe para mellorar. No, aquí a Ribeira por lo menos non. E por que diría iso? Porque non hai sitios. Unha cidade pequena como Ribeira, pois igual non tanto, pero unha grande cidade entendo que sí. Os expertos lembran que manterse activo segue sendo fundamental para a saúde, pero insisten en adaptar a práctica deportiva ás condicións meteorolóxicas para evitar os riscos asociados ás altas temperaturas.